Ao profesorado que quere traballar contra o machismo, diríalle que é unha revolución profesional e persoal. Hai que facelo desde un lugar de escoita e intentando conseguir a complicidade do alumnado, pero que marca un antes e un despois na relación co alumnado. Perciben perfectamente cando a motivación que tes é quereres axudar para a vida. Si hai profesores que a verdade é que evitan falar de eso a maioría das veces, porque ou non se queren meter en problemas ou dous non queren decir o que pensan diso por si despois falamos co director ou co inspector e armase aí. Si tú tienes un profesor al que puedes llegar y le puedes decir, mira, me ha pasado esto, esto y esto, y ellos te pueden ayudar, pues se agradece, en plan, te sientes bien, sientes que tienes a alguien que te escucha, por una vez. Estamos traballando con adolescentes que de alguma maneira están decidindo que tipo de persoa adulta lle serve de referencia e a quen se queren parecer. Queremos facilitarlle a xente nova pois que non cometan os erros que cometimos nós, que non sufran os sufrimentos que vivimos nós, porque os estereotipos de xénero producen moito sufrimento tamén, que palante e sen medo. Creo que é bo traballar separando en espazos non mixtos, porque a fin de contas vivimos nunha sociedade que manda mensaxes moi diferentes a homes e mulleres, a nenos e nenas. A socialización precisamente consiste en iso, en ir creando seres humanos máis diferenciados do que seríamos probablemente por cuestións naturais, e do que se trata na educación, o obxectivo destes obradoiros é responder ás carencias que ese proceso de socialización produce tanto en homes como mulleres. E como son diferentes, creemos que tanto a mensaxe como os obxectivos son diferentes. Un valor moi importante que ten este tipo de espazos non mixtos é que, digamos que a guerra de sexos, que é moi frecuente atopala en obradoiros mixtos, queda diluída, resultan moito máis constructivos. Eu diría a calquera docente que queira traballar coa educación que non pode non probar esta ferramenta. Por favor, a día de hoxe, cantos pais están cos meniños? Cantos pais son afectivos cos meniños? É certo que hai un cambio. Sigue habendo unha porcentaxe de pais tóxicos, moi grande, demasiado grande, sigue existindo. Aí é onde temos que seguir atacando. Pero creo que os modelos son moi escasos, pero existen. Mais nas familias. Onde vexo menos? No profesorado. Porque é moi cómodo. E outro require formación, require introspección, e require ganas de cambio. En certa medida, os homes somos os que transmitimos esta cultura masculina a outros homes. Entón, neste sentido, a maior parte do profesorado, no caso do hábito do ensino, e a maior parte de pais, non teñen ferramentas. Faría un chamamento aos homes docentes. Teñen un labor tan importante de cara aos seus alumnos, e é tan gratificante que só lles podo desexar que se animen. Vai ser probablemente un antes e un despois na súa vida laboral e moitas veces na persoal tamén. Entón, a primeiro sería formarte, creer o teu discurso e pensar que o ensino vai máis alá do currículo. Que todo o que lle fagas a un neno non eres capaz de ser consciente do futuro que lle podes dar a ese neno. Podes incluso estar salvando a vida. Se o consigues, a clase mellora. Entón, pois, che interesa a ti como mestre, non? Xa non só desde o lado ideolóxico. E que a sociedade vai ser moito mellor. O sea, vai ser menos violenta e máis afectiva. O machismo é malo para todos e para todas, e eles teñen que entendelo, e creo que nas familias temos que incidir moito nisto. Pois, educar a todo o mundo ben, me refiro aos teus fillos, educalos ben co pensamento de que a unha muller non se lle fai as burradas que se fan, nin se fan bromas, e intentar facer que non se deixen influenciar polos demais rapaces, porque moitas veces si se deixan influenciar, eso non é bo, porque ao fin e ao cabo é como unha peste, contáxase todo o mundo. Sobre todo educar.